falar das artes escénicas neste momento. E creen que, sobre todo, os que levamos máis tempo nesto da escena, que é a xente de teatro, pero a xente da danza, a xente do circo, a xente que está, bueno, en todas as artes performativas, estamos moi afeitos e moi afeitas a xuntarnos e falar de políticas culturais, de diñeiro, de espazos que hai, que non hai, pero realmente despois de... No teatro son 40 anos de teatro profesional, de teatro amador, dende os anos 70 e o que veu detrás, non? Pois creíamos que era un momento de... Non quero dicir que sexa o primeiro encontro sobre o tema, ou máis, naturalmente, pero últimamente estamos demasiado pendientes, con razón, das políticas culturais, ou máis ben da falta de políticas culturais, e moi pouco pendientes de nós como creadoras, como creadores, como xentes que nos adentramos en procesos para crear feitos escénicos, pezas, e que ben poder ter a posibilidade de xuntarnos nun espazo recollido.